Olá. Bueno, pois... Sendo entonces as 9 en punto, estando toda a corporación reunida, damos inicio á sesión ordinaria do pleno deste 21 de marzo de 2024. Vamos comezar entón polo primeiro punto da orde do día, respecto das actas das sesións anteriores, 18 de xaneiro de 2024, 22 de xaneiro de 2024, 8 de febreiro de 2024. Se hai algo que dicir? Partido Popular? Nada, comandante. A nova? Vale. Vale, pois quedan entonces aprobadas as actas. Pasamos ao segundo punto da orde do día, que é a modificación fiscal número 14, reguladora do imposto sobre vehículos de tracción mecánica. Bueno, este é un asunto que xa se debatiu na Comisión Informativa de Asuntos ao Pleno, a través desta modificación desta ordenanza que aproveitamos para revisar tamén se estaba axustada a legalidade neste momento. O que pretendemos é facer unha bonificación, aumentar unha bonificación para diversos tipos de vehículos que paso a ler, como quedaría a redacción. Terá unha bonificación do 75% dos vehículos eléctricos, aos que empregan como combustible o biogás, gas natural, comprimido, metano, metanol, hidróxeno, GLP ou mixtos, GLP gasolina e motores de ciclo Otto. A anterior bonificación que existía era do 50% e só estaba prevista para vehículos eléctricos e os de biodiésel ou movidos por hidróxeno e durante 5 anos. Con esta modificación, o que pasa é ter unha bonificación do 75% sin unha limitación de anos para este tipo de vehículos. É unha medida coa que pretendemos, desde logo, sendo coñecedores que probablemente non anime a ninguén, pero pois é un incentivo máis para que a xente empregue este tipo de vehículos que son menos perxudiciais para o medio ambiente. Entón, unha vez explicada esta proposta, doulle a palabra ao Partido Popular. Tal como comentamos na Comisión Informativa, corrigido o erro de outros vehículos eléctricos que quedaban fora, agora que a nova redacción se incluen, pois, nos votaremos a favor. Partido Socialista? Sí, igual, xa se comentou na Comisión. Bueno, de acordo comentado tamén na Comisión, eu creo que o criterio e o beneficio ecolóxico xustifican votar que sí, ainda que desde a nova consideramos que este tipo de medidas non debía ser xerales, senón que debía ser en función de que quen máis ten, máis pague, pagar coches eléctricos para xente que ten recursos, pero vamos a votar evidentemente que sí, porque ben proposta así, o resto tamén sería complicado para recaudar e todo o demás, pero son criterios xerales que a mí non me acaban de convencer. Vale, pues entonces procedemos á votación. Votos a favor desta proposta? Vale, apróbase a proposta por unanimidade. Vale, pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é relativo ás indemnizacións dos membros da corporación por asistencia ás sesións dos órganos colexiados, neste caso para acudir ás mesas de contratación. Como ven sendo costumbre neste Concello, o que son as mesas de contratación asisten parte de traballadores e parte tamén da dirección do goberno, co criterio da Secretaría, da persoa que ocupa ahora mesmo a Secretaría e a Alcaldía queda fora desa asistencia ás mesas de contratación, polo cal son outros concelleiros de goberno que asumen esa tarefa de estar presentes nas mesas. Sempre se viñeron tendo esas asistencias por un importe, simplemente darlle regularidade a un importe que xa se viña cobrando para, digamos, que quede legalmente justificado. Entón, o importe das sesións de mesas de contratación son 42,83 para quen ostenta a presidencia e secretaría e 39,78 para os vogais. Isto non é aplicable ás persoas que teñen dedicación nin exclusiva nin parcial. Darlle forma simplemente, corrixido tamén un erro que había de cantidades para axustalo ás mesmas cantidades que había en mandatos anteriores. Entón, explicada a proposta, douvos a palabra ao Partido Popular. Nada, tal como comentamos, ao final, da forma legal, a cantidade corrixiuse,
creo que estábamos de primeira categoría e de segunda categoría, Exacto. 39-42, por tanto, nós votaremos a favor. A nova, Vamos a estar de acordo. Sí. Partido Socialista. Vale, pois procedemos, por tanto, á votación. Votos a favor. Apróbase a proposta por unanimidade. Vale. Pasamos agora aos seguintes puntos do orde do día. Como informei na comisión informativa, por unha cuestión de prazos, houve asuntos que non puideron dictaminarse, no que a propia comisión, por unha cuestión de plazos, estábase preparando a información toda para participar nos obradoiros que imos asumir, neste caso, por unha parte, Val do Dubra, que é o Rexenera 2024, e por outra parte, o Concello de Santa Comba, que é Xuvenil 2024. Son obradoiros nos que participamos, como sempre, os 4 concellos, Santa Comba, Negreira, A Baña e Val do Dubra. Xa digo, un asumímolo nós, e outro asumio Santa Comba. Como non foron dictaminados na comisión, debido á urxencia que ten para poder solicitalos, traemos aquí estas encomendas de xestión, votámonos individualmente, primeiro unha despois a outra, para incluílas. Entón, a inclusión por maioría simple. Hai algo que comentar? A ver, nós como reiteramos nos outros plenos, obviamente as competencias das comisións informativas son da alcaldía, solicitamos que sempre que poida se incluan os puntos na comisión, se non perde o sentido, o reitero. É dicir, se non se queren convocar comisións, como sacalas teñen vostedes maioría para facer. Entón, si pido novamente que se respeten esas comisións, é dicir, estamos vindo varios plenos que sempre aparecen puntos de urgencia. Entón, xa por respeto, xa non digo a mí, aos meus compañeros que están traballando, pois, sempre que eses antecedentes cheguen con prazo, podense ver, poden estudiar, e incluso podemos corregir cousas como pasou na anterior comisión. Por tanto, eu reitero que veñan o antes posible. Neste caso, estes obradoiros saliu a orden fai un mes. Obviamente vamos a votar a urgencia, é importante que se fagan obradoiros, pero que acaba o prazo mañá. Eu creo que o Concello ten posibilidades para facer un pleno antes ou a comisión e analizalo con tempo. Pero, bueno, xa digo, pídolle e reiterolle que se temos comisións, que se utilicemos para iso. Partido Socialista? No, non sei. A nova? Bueno, creo que está motivado por ser alcalde, as cousas a veces aparecen automóviles, ese señal de que se traballa, foi un tema complicado, porque houve que asumir cousas que outros concellos non poderon asumir, se pensou e se meditou sobre ese asunto, e, por tanto, lógicamente, creo que hai que votar a urgencia, despois se falaremos. En canto a esta cuestión, lógicamente, eu comparto que, lógicamente, as comisións son boas. Eu sempre as defenderei, igual que as defendín noutros mandatos. E, polo tanto, nada que añadir. Si é certo que todos sabemos, e como foi explicado na comisión, e tamén explico aquí, que son obradoiros que non lle correspondía asumir, por exemplo, o Concello de Val do Dubra ou o Concello de Santa Comba. Houve diversas xuntanzas, primeiro entre a parte política, os alcaldes que conformamos os 4 concellos, e despois xuntanzas coa parte técnica, e iso fixo que se demorase hasta o último momento. E tamén, vou a dicilo, é a primeira vez que se trae unha encomenda de xestión a un pleno, porque hasta agora facíase por unha xunta de goberno local, co cal traese e dáselle ainda unha maior seguridade, unha maior transparencia. Anunciouse na comisión informativa, eu creo que a urxencia está máis que justificada, é un beneficio, temos a opción de participar, de comentar todos, co cal, pouco máis que isto. Procedemos, polo tanto, a votación para poder incluíla por maioría simple. Votos a favor? Vale, apróbase, polo tanto, o que esta inclusión. Pasamos a debatir o primeiro, que é o obradoiro dual Emprego Rexenera 2024. Houve unha primeira proposta que se propuxo, pero modificouse porque había un erro no nome e na cantidade, pero xa subida, supoño que o podedes ver no portal de cargos electos. Isto, bueno, simplemente, como digo, é unha nova fórmula que entre as secretarías dos diferentes concellos entenderon que era mellor traer deste xeito, con a figura da encomenda de xestión. Neste caso, bueno, o que facemos aquí é, no de Rexenera 2024, asumimos nós a solicitude das dúas especialidades seguintes: limpeza en espazos abertos e instalacións industriais, operacións auxiliares de revestimentos continuos en construcción. Esta é,
bueno, o xuvenil asume Santa Comba, nós asumimos este por unha duración de 9 meses e cunha valoración económica de 439.920 euros. Non quero tampouco vistes un pouco en que consiste a mesma formalidade que tiñan os convenios que se traían a história que se aprobaron en Xunta de Goberno, como digo, pouco máis teño que o que falamos do uso palabra. Partido Popular. Nada a comentar, al final recoller basicamente o que se estaba facendo por resolución, nada, vimos que se recolliu, comentamos na comisión, bueno, finalizar a comisión, deses gastos que ao final, pois, sen que asumir sempre o que organiza, pois o lógico é que cando organiza o Concello de Valdodura varios seguidos, pois que se repartan os gastos entre os concellos. Totalmente de acordo. Entón, pois, nada, está recollido, pero a miña parte estamos de acordo. Partido Socialista. Sí, que falaron sobre na comisión. A nova. Evidentemente, imos votar que sí, eu creo que xa teño dito máis veces, non dito máis veces, que eu creo que os obradoiros hai que darle unha reformulación, porque evidentemente non están cumplindo a finalidade con que se crearon, as circunstancias e o tempo é diferente, e a verdade é que ao final moitas veces non cumplen esa doble función que tiñan de formar e insertar laboralmente, e máis pois recibir un salario durante ese tempo. Lóxicamente, mentres que existan, non imos deixar de collelos, porque sería tamén perxudicar as persoas que poden entrar, pero creo que é un tema que políticamente deberían replantearse, porque hai formas de insertar moito mellores que estas e que dan máis, son máis eficientes. Bueno, nada, simplemente por pechar, quero destacar que asumir como todos os que estamos aquí, ou todos os grupos que gobernos en diferentes ocasións, sabemos o que lle supón a un concello asumir a xestión dun obradoiro, é unha carga de traballo que redunda pois, nos nosos traballadores municipais, o cal, pois, bueno, pois é un esforzo que temos que facer a maiores. Eu comparto un pouco con Antonio que probablemente é unha cuestión a que se lle teña que dar unha volta. A nosa responsabilidade, a que temos todos, non só como alcaldes, senón como concelleiros, pois ao mellor é acudir ás instancias que os propoñen para que, na medida do posible, pois se lle poida quitar algo máis partido ás cantidades destinadas á incorporación das nosas veciñas e veciños ao mercado laboral. Entón, bueno, asumimos algo que eu creo que en xeral ten que ser beneficioso, vamos a intentar quitar o máximo partido tanto para a xente, se digo veciñas e veciños que participen neles, como para as actuacións que se van a facer no noso concello. Entón, bueno, creo que é interesante. Procedemos á votación. Votos a favor? Bueno, apróbase, por lo tanto, por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que, bueno, primeiro temos outra vez de novo respecto ao convenio, neste caso, bueno, a encomenda de xestión de Santa Comba do Obradoiro Xuvenil 2024, a explicación, para non reiterarme e non repetir exactamente a mesma, este ainda nos chegou incluso un poquinho máis tarde, por eso tivemos que retardar a convocatoria do pleno. Bueno, non estendo máis, algo que añadir respecto da inclusión. Non, o mesmo caso que antes. Vale. Procedemos, polo tanto, a votación. Votos a favor? Vale, pois incluíse, polo tanto, na orde do día e vamos, entonces, ao debate. Neste caso, bueno, trátase dun obradoiro que asume a súa solicitude o Concello de Santa Comba, o nome é Xuvenil 2024 e son sobre actividades auxiliares en bombeiros, xardíns e centros de xardinaría. O outro é actividades auxiliares en conservación e mellora de montes. Neste caso é un obradoiro de 12 meses para os menores de 30 anos con un importe de 466.603,20 euros. Nada máis que añadir. 466.603,20 euros. Partido Popular. Nada máis que añadir, é dicir, son igual que outro obradoiro, é interesante, sobre todo este para xente moza, vamos a ver. O dito vamos a participar, lógicamente. Procedemos, por tanto, a votación. Votos a favor? Vale, pois apróbase, por tanto, por unanimidade. Agradecer, lógicamente, por parte da alcaldía, pois os votos favorables e unanimidade
en todos os asuntos que se traen hoxe aquí, porque é un bo síntoma desde o meu punto de vista. Pasamos á parte da dación de contas. No primeiro punto temos a dación de contas da liquidación do orzamento do ano 2023. É unha dación de contas, por lo tanto, tedes a documentación, non fai falta entrar nela, pero sí que quero aproveitar este punto para agradecer o traballo concretamente dos servicios de contabilidade, que fixo un esforzo moi importante para traela. Temos unha liquidación asinada no día 15 de marzo de 2023, o ano pasado foi o 2 de xuño, firmouse o 15 de marzo de 2024, no ano pasado firmouse o 2 de xuño de 2023. É unha liquidación que entra no plazo que hai previsto para o seu envío, que a última data é o día 30 de abril. É unha boa noticia ter este documento xa, porque nos permite dar pasos firmes para o que pretendido orzamento municipal que temos previsto sacar. Os datos están aí, en canto ao resultado orzamentario, en canto ao estado remanente de tesourería, que como vedes dá que é o dato do que sempre se fala, un remanente de 1.430.000 euros con 29 céntimos. Simplemente dar conta deste documento. O seguinte punto da orde do día é respecto á dación de contas das resolucións da alcaldía editadas desde a última sesión ordinaria do Pleno, que van desde o 15 de xaneiro de 2024 hasta o 17 de marzo de 2024, a resolución desde a 14 de 2024 hasta a 192 de 2024, entón, queda dado conta destas resolucións. E, por último, tamén, en canto a dación de contas dos envíos da Oficina Virtual Coordinación Financiera coas entidades locais do ano 2024. Este é un documento que normalmente non se daba conta del empleo, ou polo menos a mí non me consta, a primeira vez que o vexo, comentaba eu antes á secretaria, pero pretende que tamén se traslade aquí á corporación. É un documento que o Ministerio nos obliga a facer unha previsión orzamentaria para os exercicios seguintes. É un documento que tamén sae con esas estimacións que fai o Departamento de Contabilidade. Pouco máis que añadir. Son estimacións que se fan segundo unha guía que establece o propio Ministerio. Quedan dado conta, polo tanto, nesta parte de sección de control. E vamos ás mocións. Neste caso hai unha moción presentada antes da convocatoria da orde do día, que é unha moción presentada polo Partido Popular sobre o apoio ao sector gandeiro. Dou-lhe a palabra ao seu portavoz. Sí, tema do sector gandeiro, supoño que chegou a todo o texto. Sí. Non vale a pena, lerlo todo, porque sería repetirse. A situación do sector gandeiro penso que a conocemos todos, está, por desgracia, nas noticias todos os días. Cada vez o tema burocrático é máis complicado para eles. O mercado está como está, a competencia pode chamar desleal, teñen que competir con outros países cada vez se exixe cada vez máis. Por tanto, eu creo que, sobre todo nestes concellos rurais, que debemos apoiar este sector, porque basicamente é a nosa industria prioritaria. Entón, xa digo, no texto explícase un pouco a situación, e o que solicitamos a este pleno é que se acorde mostrar o apoio ao sector primario, aos gandeiros e agricultores, e reivindicar a súa importancia no desenvolvemento do noso sector agroalimentario, tanto desde o punto de vista productivo, económico, social como ambiental. Exigir ao Goberno Central que lidere unha moratoria inmediata e temporal da normativa europea que considera o prejuicio do desenvolvemento da actividade agraria e que poña en perigo a viabilidade das súas explotacións. Exigir ao Goberno Central a defender a postura dos nosos gandeiros e agricultores respecto á situación xerada da competencia desleal que se poñen os tratados de libre comercio con terceiros países que firman a Unión Europea sen a exigencia de cláusulas de espello. Vimos recentemente como aparecían empresas con enfermidades claramente os nosos agricultores teñen que competir con eso cando aí non hai controles, entón o prezo é moi distinto. Instar ao Goberno Central, como dice a Lei de Cadea Alimentaria, para facer efectiva a prohibición de venda a perdas, que se recoñece a fidelidade de ferramentas como cálculo de costes de producción, conta láctea e conta carne, postas en marcha pola Xunta, e demandar ao Goberno Central a retirada do lobo da lista de especies en perigo e a transferencia de fondos comprometidos a Galicia para a prevención e compensación dos danos causados pola fauna salvaxe. Isto é o que proponemos. Dou a palabra a nós.
Evidentemente, moción política, como decía vostede cando estaba aquí. A mí sí que me gustan as mocións políticas. Non lle tengo problema con eso. Non sei por onde empezar a verdad. Vou empezar co de atrás para diante. Non hai vos apoiar. Non hai vos apoiar porque queremos apoiar os gandeiros. Entonces, como queremos apoiar os gandeiros, non podemos apoiar esto. Vostede acaba de nombrar aí esas enfermedades. Neste momento en que hai centros de estudios que demostran que a utilización de produtos que están normalizados ou prohibidos en algún caso, outros normalizados, ten que ver coa aparición de cancros e outras enfermedades. Usted dixo, en vez de decir que os outros non produzcan presas con produtos que producen enfermedades, usted di que os nosos necesitan dificultade para competir. Eu creo que se quer axudar ao sector gandeiro, temos que ir proteger, non, se fala da moratoria. Cuidado, a moratoria ten consecuencias graves. Entonces, cando a mitad das augas do mundo están contaminadas, cando miles de zonas do planeta están prácticamente quedando desertas, creo que o importante é o planeta e a raza humana. Os labradores sin planeta, sin raza humana, ten pouca razón de ser. E, desde logo, se lle queren axudar, ten que ter outras iniciativas. Evidentemente, o ecolóxico hai que pagar, hai que subsidiarlo, pero non hai que retirarlo, porque entonces perdemos o obxectivo principal que é a vida das persoas. Por tanto, cando hai fame, a inocencia desaparece. Eu creo que o Partido Popular ten demasiada fame por recuperar o poder a calquer precio, demasiada fame por defender os grupos poderosos que o único que fan é comprar a produción masiva que se producen con todo este tipo de produtos e pesticidas, compran a produción prácticamente mundial, sacan a cando queren, ponen o precio que queren e pagan os labradores mierda. E perdón pola expresión, pero é o que paga. É o que paga. Por tanto, o que hai que defender é os labradores. Que se lle pague o que hai que pagar, e se queremos saúde temos que pagar. E ustedes ten programas na Xunta contrarios ao que están dicindo. Cando se fala de Galicia Calidade, se la están cargando. Nós estamos pagando cursos de ecolóxica. Acabamos de votar ahora mismo a favor de baixar o impuesto para consumir electricidade e non diésel. E ustedes ven cunha moratoria para que se siga plantando así. Defendan o sector agrícola, defendan o sector gandeiro, traigan as axudas, pero non ataquen a poboación. Sempre que traian mocións de morte, nós votaremos que non, porque nós queremos eros e non queremos tánanos. De verdad, queremos eros. E isto é cargarse o sector agrícola e cargarse os nós. E todos temos experiencias moi cerca de xente que está, non digo que sea directamente pola alimentación, pero logo os estudios din que hai un bo número de casos relacionados ca alimentación e ca mala calidad dos produtos alimenticios, e, por tanto, eu teño que votar que non. Pero esta discusión non é miña. Escoiteira a un produtor fai 15 días en un programa del señor Pino de la Ser, con estes términos. Non puxen nada. É dun produtor, ademais, extensivo de Castilla. E, ademais, non me traigan copias do outro lado para Galicia. O tempo e o espacio son dous factores fundamentais para poder definir unhas políticas agrícolas. E o problema de Galicia é absolutamente diferente co Mediterráneo. Ustedes traen a plancha metida do Partido Popular, nos la soltan aquí, e os nosos gandeiros non están nesta dimensión. Defenda os gandeiros, defenda a ecología e defenda que se te paga polo produto. E nós votaremos que sí a este tipo de mocións en defensa de intereses particulares, nunca contará con nós, porque defendemos os gandeiros. Bueno, pero a nosa parte, pois, sí, vamos.
felicitalos unha vez máis por traer mocións políticas, porque eu sempre as defendín, sigo defendendo, defendereinas. Son, lóxicamente, cuestións nas que nós non temos unha competencia en agricultura como Concello, pero sí que é bo que falemos de agricultura, sí que é bo que falemos de gandería, sí que é bo que a defendamos. Polo tanto, está ben que falemos destes temas. E nós, por a parte que nos corresponde como goberno municipal, dentro do abanico de posibilidades que temos que actuar protexendo, axudando e fomentando este tipo de políticas como decía o tenente de alcalde, hoxe se aproba, non? Para favorecer o medio ambiente, eses cursos que foron tan exitosos que fomentan, esas campañas que fomentan o que é o consumo do noso, charlas como as que tivamos recentemente o día 8 de marzo dunha persoa ligada ao sindicato labrego que precisamente falou destas cuestións da importancia que ten, é iso onde ten que estar o Concello, e neso non se preocupen que o Concello de Valedubra vai estar e non se vai mover, senón que vai a ir a máis aplicando este tipo de políticas e de xestión. Pero, dito isto, a moción é difícil de ler, vaya por diante. A verdad, porque me costa saber por onde van os tiros, sobre todo, e ao final, cando temos unha moción diante, o que temos que ver é o que se acorda, o que se propón acordar. E no primeiro punto, mostra o apoio ao sector primario de Galicia, aos seus gandeiros e agricultores e reivindicar a súa importancia no desenvolvemento do noso sector agroalimentario, tanto desde o punto de vista productivo, económico, social como ambiental. Eu, se quedáramos aí, notaba a moción que sí, faltaría máis, todo o apoio do Grupo Socialista, non como encabeza a súa moción ao sector gandeiro, non, senón ao sector gandeiro, aos agricultores, por suposto que sí, por suposto que sí. O problema é o que ven despois. O problema é politizar e facer, como tal, como se falou agora, dun drama política da baixa. Aquí todos son responsables. O Goberno Central ten a súa parte. O Goberno Central foi, desde logo, dos que máis defendiu en Europa as cláusulas espello. Por que? Pola necesidade. Pero foi o ministro Planas quen máis o fixo. Pero non só ten competencias o Goberno Central. Quen ten competencias? A Xunta de Galicia ten a súa parte de competencias que podría aplicar. A flexibilización da PAC ten a Xunta de Galicia. Pero eu aquí, nos acordos que vostede trae, Goberno Central, Goberno Central, Goberno Central, Goberno Central. Olvidouse da Administración Autonómica que sí ten competencias nesta materia. Eu, polo tanto, se imos a vir a xogar, a facer política, apuntando ahora aquí a Pedro Sánchez, pois, daquela, o Partido Socialista, obviamente, vai a desmarcar, dicindo que ten o absoluto apoio para os gandeiros e agricultores de Valedubra, os galegos e os españoles. Por suposto que sí. Gustaríame a min que o Partido Popular estivese á altura das circunstancias, sobre todo en Europa, cando a cantidad de fondos Next Generation que se pretendían traer para poder destinar aos agricultores e gandeiros, votou que non. Gustaríame saber onde estaba o Partido Popular en Europa. Porque aquí pedimoslle ao Partido Socialista, neste caso ao Goberno de España, que vai a Europa de abandeirado, que o está facendo, solamente hai que mirar as últimas notas que saca o Ministerio. Só teñen que revisalas, porque ao final aquí está. Pero gustaríame saber onde está o Partido Popular. Onde está o Partido Popular, por exemplo, cando se falou da lei da cadea alimentaria votando en contra. Entón, lógicamente, nós anunciamos o noso voto en contra. Bien, en resposta a usted, xa, que é o responsable ante Europa? É o Goberno Central. Entón, non sei que problema ten exigir ao Goberno Central que pelee por os nosos agricultores. Parece que se pedimos algo ao Goberno estamos atacando a Pedro Sánchez, aquí non está atacando a ninguén. E as protestas non velas todos os días. Non só somos españoles, é toda a Unión Europea. Entón, que na Unión Europea haxa un consenso e que se defendan os nosos agricultores, está moi ben ir de ecologistas, e fala vostede de cursos de horta ecolóxica, home, sí, está moi ben. Pero que despois os traballadores do Concello están con fitosanitarios botando as aceras, e nin curso teñen, home. Non me vendo usted que imos de ecologistas e están sulfatando as aceras. Entón, está moi ben, pero é unha moción política, obviamente. Vostedes falan mocións políticas, pero
cabe exigir ao goberno que pelee por nosos agricultores? Sí. Exigir usted a Xunta, trae unha moción. Eu se non convence, pode votar igual. Nunca o fixo. Bueno, pero trae a usted. Ahora, que pasa? Non lle podemos pedir para os nosos agricultores nada. Estamos na lista de ecologistas. E voten vostedes que non, baixo o seu criterio. Por suposto que sí. Pero ese ecologismo que non pode acabar con os nosos agricultores. Porque cada vez defendemos máis a agricultura ecolóxica. Pero que os nosos agricultores son os que cuidan os nosos montes, son os que cuidan as nosas fincas. Eles son os que están aí a pé do cañón. Entón, explíquelle vostede o que queira, pero que lle trae agora un cuaderno digital, é que decir, unha persona que leva 40 anos traballando nunha granxa que vai poñer unha fincista ali. Porque non o sabe usar. Esa fenda digital, creo que o 90% dos nosos gandeiros non saben usar o cuaderno digital para a intervención. Vostede lle tempo. Vostede lle tempo. Acaba de insultar. Vostede lle tempo. Pide a palabra a concelleira Rosa para fi. Bueno, eu, Antonio, digoche, eu son filla de gandeiro e agora o meu home ten vacas. Fun a un curso precisamente deso de cuaderno digital, non serei especialista, nin superdotada, nin nada. Digoche e reitero aquí que o cuaderno digital non é nada fácil de levar. E máis digo que un gandeiro, con todo o que se lle exige agora, no sitio de traballar ten que estar na oficina, porque si hai que levar un control, é un control moi exhaustivo. E aquí falastes de horta ecológica, pareceme ben, cada un tal. E logo, porque non se lle di aos nosos veciños e veciñas que todos sabemos que poñen as patacas e sulfatan para non ter que sachar? Iso non é ecologismo, é sano, e máis non lle manda ningún gobierno, nin ningún partido. E facémolo, por qué? Por comodidade. A ver, a mí gustaríame diferenciar dúas... Os requisitos que están agora a exigir na agricultura... Vamos a diferenciar dúas cuestións, porque eu creo que é importante. O goberno local non lle pode ir decir a ninguén se sulfata ou non sulfata as patacas ou que tipo de sulfato pode botar. Ora, dentro das iniciativas que ten este goberno local, quixo a casualidade, que a verdade que hasta nos apuramos, sin contar que iban traer esta moción, en que sacásemos uns cursos para quen quixase ir de horta ecolóxica, na que por suposto se animou eso, igual que na charla do 8M, onde non os vin, pero tamén se falou dese tipo de cuestións e se animou a xente precisamente a evitar ese tipo de fitosanitarios. Obviamente, ora que cada un, lóxicamente, dentro da legalidade, podrá facer na súa leira o que lle pete, buenamente, totalmente. O que di o señor Varela é outra cuestión. O que fai unha administración pública, pois igual sí que lle temos que dar unha volta. Sí, señor, eu doulle totalmente a razón ao que vostede dixo. Entonces, diferenciamos. Eu creo que aquí se está falando dunha moción que é política, e felicito que sea política, faltaría máis, é bo que falemos aquí, e outra cousa, bueno, o que unha cuestión particular, que podemos estar de acordo, pero que as reivindicacións que se traen aquí non veñen deso. Vostede acaba de dar a palabra. Control. Se pide descontrol, eu non participo. Estou cansado de ir a comprar pescado ou outros produtos e que digan, isto non é para ti, neno. Metenllo a outro. A saúde de Rosa é incuestionable. E toda a sociedade que vai en contra da saúde vai contra si mesmo. As medidas ecolóxicas son cortas, vendrán máis, porque non queda outro remedio. E a conservación do planeta é inevitable, porque senón se va ao carallo. E isto é indiscutible hoxe. Podeis votar o sulfato que queiras, e cada un pode lesionarse como queira, pero a razón ecolóxica, igual que a feminista, é invencible e imparable. Metedio na cabeza. Eu non... Aquí ten aí a palabra. Bueno, como que... Sí. Eu non estou en contra da saúde, pero, a ver, cambiou todo. Na agricultura cambiou, e creo que todos aquí, máis ou menos, sabemos o que é a terra, e cambiou. Recentemente, o ano pasado, vimos unha plaga no millo que nunca existiu, recentemente. Explíqueme vostede como se pode combatir unha plaga se non é con produtos para atallala. Que se xoga?
O gandeiro, tal e como está montado o sistema ahora, necesita dese forraxe para alimentar os animales. Pida axuda se non que bote máis plagas, hombre. Pida axuda se non que bote máis plagas. Non vaya por ese camiño que vai ao inferno. Que botas plagas? Unha plaga con outra plaga. Por que ven as plagas? O monocultivo. Calquer manual xo di. Os monocultivos, os abusos de produtos que cada vez son máis agresivos, os sulfatos que cada vez non valen máis, claro que veñen as plagas. E vendrá por o eucalipto tamén, que non lle queda outra. Pois vamos a fazer prevención, vamos a fazer saúde, e non vayamos hacia o inferno. Vamos a luz. Pero que estamos desviando. No me estou desviando nada. Estamos desviando para los demás. Esto é a razón desta moción. Antonio, y das grandes... Eso vamos a esencia, a vida. Es decir, evidentemente. Pois, eu eso teño claro. Ben, pues centrémonos na moción. Non vayamos... Neso me estou centrémonos na moción. Neso me estou A moción que está falando, aquí todos defendemos esa Axenda 2030 que... Na teoría é moi boa, por favor. Por favor. Estas mocións van acompañadas de votos de Vox, que non le fala nada a esa Axenda 2030 está moi ben. Pero ten que progresar según pode progresar a xente. O que non podemos pasar é que o ecologismo lle pase por encima a xente. Non se pode, Antonio. Axuda... Porque, tío, pero Antonio, depois un exemplo do Concello. O Concello non ten capacidade para limpar as zonas sulfatas. Pero é verdade, cantos anos novos de Concello? Non viñamos con tonterías. Neste goberno sulfataron as aceras. Non viñamos con tonterías. Sabemos. Vamos a ser realistas. Esos son os volúmenes de cuando estamos falando ou de que un señor sulfate unha roca. Deixamos Cando queremos tirar... É dicir, acabamos de aprobar unha moción para os coches eléctricos. Bien, acabamos de tal. Na comisión, dixo vostede, esta moción non vai ter moito éxito porque vai haber que volver atrás, porque non haxa moito, necesitamos un voto. Non, evidentemente. Vale, pois daquela... Por eso digo que lles poñamos ricos. Claro, que lles poñamos ricos. A ver, vamos a completar os turnos de intervención. Necesitamos impuestos, claro que necesitamos A ver, impuestos. Antonio, o que se está falando é, nós temos unha industria agrícola, vale? E o que estamos tratando aquí é de defender, é dicir, todos estamos de acordo en que cada vez hai que ir mellorando, pero esa mellora ten que ir acompañándose a eles, que lle permita ir mellorando. Por exemplo, dos churros. Agora ver unha moratoria que as fincas de 2 hectáreas. Pois hai que dar plazo para que esa xente poida adaptarse. Se poñemos de repente que multámonos a todos e cerramos os chiringuitos. Non estou dicindo eso. Sí, porque hai a forma. Porque é todo máis saludable. E cerramos os chiringuitos a todos os Estou agricultores. dicindo axudar para que produzcan mellores condicións. Estou dicindo... Pero a teoría está moi ben, Antonio, non hai que levar á práctica. É dicir, hai que enterrarlo por isto. A ver, é a ciencia, coño, non é a teoría. ben, deixamos... A ver, último No, para falar, a ver, por favor, para rematar o debate, porque senón... Ben, estamos falando de que esa ciencia que se aplica para que vivamos mellor, para que teñamos mellores condicións, que permita vivir aos agricultores. O que non se lle pode exigir todo a eles. Eu estou sempre en axuda. Se poñemos negacionismo a palabra que está a usar usted, eu non participo con ela. Non, pero vostede voto que queira. Non se me explicar... Exactamente. Eu digo-lle, na ciencia está todo moi ben. E todos sabemos o que é máis ecolóxico. Pero queda moi ben dicilo, e usted saca unha foto, un curso de arte ecolóxica, e manda os empleados sulfatar ali detrás. E nin teñen un carnet. Entón, eso é o que están obligando a fazer os agricultores, ir contra a lei, porque non son capaces de sobrevivir. Entón, o único que pedimos é que esa evolución se adapte aos nosos agricultores. É dicir, terán que ter melloras, terán que cambiar as formas de produción, pero terán que ser acompasadas coa propia evolución da xente. Ese é o que se trae esta moción. Non queren votar, perfecto. Punto. Algo que añadir? Non. Bueno, por a miña parte, decir que en todo caso é diferente que non digo que te ben, pero é diferente sulfatar unhas aceras a sulfatar unha horta, eso vai por diante, porque é verdade que en algunha acera, en algunha coneta se planta, pero é diferente. Dito eso, e por rematar tamén, e xa procedemos á votación, lóxicamente, co conservadurismo, co neoliberalismo, co negacionismo, o Partido Socialista tampouco vai estar. Vai estar, lóxicamente, ca regulación, como ten que ser, ca protección da saúde, ca protección, lóxicamente, dos gandeiros. Eu remítome, nada máis tuve que buscar unha das últimas notas de prensa que saca o Ministerio do Traballo que está facendo o Goberno Central. Eu, tal como poño aquí, reitero o meu non, o noso non,
pero si o noso apoio, por suposto, ao sector gandeiro e agricultor. Procedemos, por tanto, a votación desta moción. Votos a favor? Votos en contra? Vale, pois queda rexeitada esta moción cos votos en contra do goberno, cos votos a favor do Partido Popular. Ben, unha vez debatidos as propostas, non hai máis mocións de urxencia, ou pelo menos nos recibimos. Procedemos, por tanto, ao apartado de rolos e preguntas. Achegáronse unhas preguntas no día de 11 por parte do Partido Popular. Está a palabra. Sí, bueno, nós non temos rocos. No caso, preguntas. Nos decretos aparece unha solicitud de axuda para a mellora do envolvente do auditorio. Pode dicirnos vostede se cambiou o proxecto é o mesmo que nos presentamos na anterior edición? É o mesmo. Bueno, entenda que nos sorprende que esa subvención estaba concedida, que a rexeitaron e agora que piden a mesma. A verdade é que é un pouco relativo, porque cando nós trouxemos esa subvención que estaba aprobada e concedida o Concello de Valdeluga, vostedes criticaron que tiña unha aportación moi alta. E agora piden vostedes a mesma. E vamos a ver que aportación temos, e vamos a aportación vai ser a mesma. E vamos a ver que vamos a ver se temos consignación presupuestaria. A aportación vai ser a mesma porque se a conceden tiña o máximo. E vamos non lle poden dar máis. E vamos a ver se o consignamos presupuestariamente, que é o que fai falta, e se podemos ter plazo para poder levar a cabo unha obra. Sabe vostede de sobras, en algunha ocasión gustaríame ver as subvencións que vostede rexeitaría se ocupase a alcaldía desde xuño do 2023. Sabe vostede cales son os plazos para licitar, para adjudicar e para executar, sobre todo con algunhas empresas. É difícil. Que me digo eso? Eu estou falando da subvención. Estou dicindo está pedindo unha subvención. Estamos pedindo unha subvención para xestionala nós e para darlle a axilidade que considera... Que antes criticar. No. Sí, aquí criticaron que esa subvención era unha correcta porque tiña unha aportación moi alta. Pero que a aportación vai ser a mesma. Non se confunde. Non me confundo porque conozco a subvención ao proxecto, fixémoslo nós. Non, estás confundido con as declaracións. Non, eu digo que coñezo o proxecto porque fixemos nós. Que non imos a pedir outros proxectos, se o proxecto é necesario... Pero se consideraba que a aportación era moi alta, agora non é moi alta. Estamos falando de outros plazos, estamos falando de outras xestións. Estamos falando da mesma convocatoria, exacto. A pregunta está respondida. Pasamos ao punto 2. Consta nos decretos que a aprobación do Plan de Seguridade e Saúde e Camiño Paramos a Gradual foi o 7 de marzo. Está nos últimos decretos que nos enviaron. Sabemos por os veciños que esa obra se iniciara moito antes, porque nos chamaron cando empezaron as máquinas ali. Porque había unha problemática que acaba de baixar. Pode explicarnos a que se debe? Doy a palabra ao Concello de Obras, que é o encargado destas cousas. Doy a explicación moi fácilmente. A empresa que executou a obra, ou que está executando a obra, que se acabar ainda, pois estaba facendo outras obras, esa obra estaba contratada, dixo, vou aproveitar e xa esta obra, e resulta que, cando nos demos conta, estaba sin firmar o plan de seguridade. Firmouse o plan de seguridade, a obra está executándose, de todos... de algún risco grave, sabe vostede, comigo, evidentemente falamos con diferentes veciños, pois a mí só me falaron de que había que facer a obra e evidentemente a obra estaba contratada, asumimos o rollo de que non estaba firmado o plan de seguridade e o contratado non vise exacto prazo, sei que o contrato firmou a finales de Reis e non sei se empezarían antes, pero bueno, non vamos a entrar nesa. Eu refiro ao plan de seguridade porque se chega a haber un accidente nesa obra sabe vostede que pode haber responsabilidade tanto para a empresa como para o promotor da obra. Vexo moi preocupado por os procedimentos. Vostede ven, a ver, ven o que ven. Eu digo que sai un accidente, asumimos hai un risco. Vocês están dicindo que asumir ese risco estamos asumindo e dicindo o que pasou e asumindo a nosa, nese caso, por responsabilidade, porque evidentemente se pensou que estaba feito todo o papeleo e faltaba ese documento, e se firmou o documento estando facendo a obra. Pero creo que me gustaría que ustedes fueran consecuentes con esos procedimientos. No. Ustedes ven de 4 anos saltando os procedimentos máis elementares. E eu levo xa oído isto repetidas veces en cousas que son absolutamente mínimas e saltando o máis importante. Usted parece que mínimo non ten plan de seguridade. Eu vou dicir, vostede non sabe a mira, vostedes xestionaron o Concello como quixeron, como se fora finca súa absolutamente. Non só iso. Usaron as súas dependencias particulares para elevar o material do Concello e organizarlo desde as súas casas. Non nos deixaron os veciños, deixáronos vostedes. Os veciños deixaron máis cousas.
non lle vou dicir. E eu digo unha cousa, eu creo que os 3 concelleiros que tuveron no goberno, por este simple feito, debían dimitir. E non lle digo por corruptos, porque non sei se foron corruptos ou non. Dígolle porque son incapaces de demostrar se son ou non son. Non fixeron nin un papel do material que foi para as súas casas, nin un papel do que devolveron ao Concello, nin sabemos se quedou na súa casa se hai máis, se non hai máis. E iso é suficiente para que ustedes presenten a dimisión, ustedes que van no goberno, porque son incapaces de acreditar que non foron corruptos permanentemente neste proceso. Hai cousas, e claro que un plan de seguridade é importante, e todos lo asumindo, pero eu creo que están incapacitados para estar cuestionando continuamente as cousas cando se vai a unha cousa, señor Medina. Eu creo que os meus concelleiros, debería mano non eu. Sí, a mí non me das cousas. E eu tamén, pero a súa mano non é a súa. Este é o turno de preguntas. Este é o turno de preguntas. Você non pode ter turno de preguntas sin insultar os meus concelleiros. Non estou insultando. Este é o turno de preguntas. Sí, é que eu debería chamar a orden ao señor alcalde. Estou dicindo. Você non pode acusar. Você non pode acusar. Non turno de preguntas. Você non pode acusar. Non turno de preguntas. Os meus concelleiros de corruptos. Non acabo de acusar. Non pode. Se ten alguna causa fatal, o que ten que fazer é denunciarlo. Se eu dixen aquí para veces, non me esconda a man, colle a denuncia. Non se haga un caso. O ser como alcalde ten que regular isto. Non pode un concelleiro ou un director acusar a ninguén de corrupto. Non confundamos. Non pode ninguén acusar a ninguén de corrupto. Ahora mismo non hai ningún dos dos a palabra. Vou a falar. Sí. Bien, para empezar, o turno é o que teño, e non teño que facer como alcalde, teño a palabra, non ningún de vostedes. Con lo cual, o que teño que fazer e o que non teño que facer, xa mo deixan a mí, que para eso son elegido para encargarme dos debates e do que teño que dicir e que teño que interrompir ou non. E creo que intento ser, con calquera dos dous, ou comigo mesmo, ou con calquer concelleiro, intervir e chegar hasta que punto. Aquí, hasta onde eu sei, e non vou a defender a ninguén insultou a nadie. Ora, non insulto. Se o señor Negreira considera que hai que unha persona que lle quere chamar corrupto, non é un insulto, será un calificativo do que vostede se trata de defender do concello. Se conoce un caso de corrupción que ten que denunciar. Se algo dixen, se algo dixen é que non nos acusaba de ser corruptos. Acusos de ser incapaces de demostrar que non foron, porque sabemos que levaron material e non sabemos o que devolveron. E arreglas como que non insulto a nadie, non estou insultando a ninguén, porque non teño datos e ustedes non son capaces de darnos. Pero que se levou material, que se distribuiu de domicilios particulares e que non houve ningún papel, ou por menos non nos consta presentarlo, do que se levou nin do que se devolviu, sí. E iso hai que decirlo porque non digo revés. Pois eu repito, vostedes se conocen un caso de denuncia. E repito yo máis, cando vostedes estuvo de alcalde, vostedes saben que desapareceron por da emisora. Eu preguntei por eso. Preguntei dos libros do sistema da emisora. Por eso non se puxo a radio municipal en marcha. E dixo que eu desconocía. Eu non dudo de que você non vai a ningún dos meus concelleiros. Ahora ver, se vostedes van aquí a acusar os meus concelleiros, eu exijo que pido desculpas. Non acuso a nadie. Digo que vostedes, se ten algún caso de corrupción, o que ten que facer é chegar aquí e denunciar. Só lo ten que decir e denunciar. Só lo ten que decir o que levaron, o que devolveron e acabou. Por suposto, eso é o procedimento. Aquí é o que estou pedindo. Moi sencillo. Termina a intervención. É moi sencillo, porque como non están preguntas, pero afecta, lógicamente, ao que é o desenvolvemento da actividade do Concello, eu tamén vou aclarar determinadas circunstancias. Aquí, quen considere, igual que o fan determinadas persoas, por diante ou por detrás, ten as portas abertas para ir á Guardia Civil a interpoñer a denuncia que considere, en calidade de veciño ou en calidade de concelleiro ou de alcalde, como o mismo, con determinado material que, por supuesto, falta, e se lle preguntou a ustedes, porque obviamente estaban aquí, como son 10 tablets, determinados ordenadores portátiles ou material, como lle preguntei á concelleira encargada do Departamento de Servicios Sociais, relativos ás axudas técnicas, que desapareceron deste concello. Está a denuncia interposta na Garda Civil e cada... Non, deixe-me preguntar. E hai outra cuestión que eu, efectivamente, Antoni dixo que non recordo exactamente a frase que dixo. Eu non digo corrupción, que hai unha mala praxis, é unha realidade. E temos un documento onde se foi a recoller material municipal, instalacións e dependencias particulares. Eso, como lle dixen eu, a persona en concreto, pareceme unha irregularidade total.
este goberno empezou a andar o día 17 de xuño. Pareceme mentira que desde o día 17 de xuño teña que ser porque eu ande preguntando por cousas que se me diga que, teño iso na miña casa. E teñamos que mandar operarios municipales a levantar ese material. Eu non digo que sea ninguén corrupto, pero sí que digo que hai unha mala praxis e que desde logo non sei se é consciente, inconsciente, voluntaria ou involuntaria, pero que desde logo ten que dar a cara e asumir cada unha a súa responsabilidade. Esa é a diferente? Eu digolle, e iso non é insultar a ninguén. Ese a falar de realidades. Punto e acabouse. Eu fixenlle coñecer, lógicamente, a vostede, creo que lle puxen sempre que faltou determinado material, por suposto, como debe de ser, actuei cando tiña que actuar ante a Guardia Civil, porque é a miña obligación, non por gusto, Pero dixo que fora a Guardia Civil, obviamente, é por suposto. En outras ocasións, tuve as palabras con que nas tiña que ter, e lógicamente, a min pareceme, sinceramente, o que pasou con ese determinado material, que é o que me consta, e outro que non me consta, tristemente, un cachondeo. Así eu digo. Que cada un... Eu reitero, sabe cal é a diferencia? Que vostedes ahora encontraronse con unhas naves feitas aí. E usted sabe, cando gobernaba, que non habían de guardar nada neste concello, que non había nada. Sí, vostede o día que non que se guardaba material, este concello non ten ningún confundamos. Ni sequera lle cuestionei eso, que dicía. Non se guardaba material. O único que lle cuestionei é que non dixeran o que levaron, nin o que devolveron. Saben vostedes que se guardaba material. Onde se pode. Pero en dependencias municipales. Non se pode levar para o vecino particular. Sabe vostede. Tiña a palabra. Sí, eu pedín a palabra, fai un momento, porque eu creo que non ten absolutamente nada que ver a pregunta que se propuxo que a resposta. Entonces, eu creo que a pregunta iba co tema dunha obra que se empezou e sin plan de seguridade de saúde. Bueno, sin plan de seguridade de saúde, sabemos que pode haber responsabilidade civil, incluso penal. Entón, creo que nos desviamos un pouco do tema. Eso pode levar, outra xustificación, outro debate, pero eu creo que nos debemos de centrar na pregunta que foi feita, non? Algo máis que añadir respecto desta cuestión? Nada. Tomás. Pasamos a seguinte pregunta. O Concello de Ardura vai prestar un servicio de recollida voluminosos ao cal os veciños acceden mediante chamada telefónica. Eu xa pasei que non prestaron de vostedes. Sí. Cal é o prazo que está tardando a recoller litros voluminosos desde que se vai chamar? Pois, ainda que sea unha resposta moi galega, depende. Para a realidade. Como vostedes saben, este Concello hai determinadas etapas nas que ten máis personal e pode prestar ese servicio con maior facilidade, con maior agilidade. Neste momento temos tan só un operario, que é Richard, a quen agradezco o seu traballo que fai no día a día, o seu esforzo, pero ten que atender a outras cousas máis. En todo caso, inténtase, a verdad, cando se reciba a chamada, axendar e ir o máis rápido que se poida. Non nos consta, así o digo, salvo en algún caso puntual de que ao mellor se demorou algún tempo, pero en todo caso, incluso en algunhas ocasións é porque deixan o teléfono e é imposible contactar con esas persoas que queren que se lle recolle o material. O dito, dependendo, ao mellor nunha ocasión respondemos en 2 días e noutra ocasión, igual pode pasar 2 semanas. Eu digo porque hai un caso concreto, casualmente, membro do equipo de goberno, e leva cerca de 2 meses esperando. Pois, non teño coñecemento. Chamada, comunicou... Eu personalmente non teño coñecemento. Pois, simplemente... Eu revise se pode. Eu non teño... Supoño que se trata igual se do equipo de goberno ou non. Eu non teño coñecemento, e hai alguén, faltaría máis. Pero por eso eu digo. Desconfiado. Está a chamada... Pero seguro que nós non temos... Eu de feito digo que o revise, porque está a chamada aí... Eu non collo as chamadas, o traballador que... Non estou ocupando. Non, refirme, eu descoñezco que os servicios que se prestan neste Concello son idénticos para calcar veciño, sea concelleiro... De feito, o concelleiro chamou a teléfono de sempre e colleron o recado, pero non foron recoller, por eso eu digo. E canto ten pan que... Cerca de 2 meses. Despois, a persona que sea que me diga que se hai 2 meses foi un olvido ou todo demais, porque sabe vostede de que aquí non se tarda eso, nese tipo de coche. Pero bueno, o caso que non é porque sea unha segunda chamada non pasaría nada
un WhatsApp. Visto os papeles que hai que meter alguna vez para outras cousas. Non pagamos desto porque... A ver, unha pregunta. Non Non sei se hai moito demanda de recollidor, non? vai supoñendo mala intención, cando sabe vostede que a persona que o fai vai non absolutamente voluntario. No verán é cando máis, a ver, a que todos estuvamos... Se hai moita demanda, é lógico que se tarda. No, pero todos estuvamos na xestión municipal e todos sabemos que hai épocas, e sobre todo no verán, ou épocas onde se fai ese tipo de... hai máis recollidas. Neste momento, a verdade se dite, fago o seguimento das chamadas que entran. No caso, hai de todo que ninguén nos dixo que non se cumplira. Exacto. Se non se cumpliría como todo. Ben, última pregunta, comunicou vostede, bueno, ao grupo de portavoces que me activar o novo tema do vertedoiro, ao cal eu contestei, bueno, se comunicar o recurso de casación. Bueno, contestou que iba a facer o segundo asesor, temos novo asesor, ou porque consta que finalizou o anterior, por eso... Non hai novo asesor, simplemente hai como... Ou que hai nos asesor. Claro, é que xa son coñecedores desto. A verdade que levei unha sorpresa que un dá información por ver, que a máxima agilidade... A preguntar por ver. Bueno, non, seguro que non a Xa vostede mal pensado. Eu son, sí. Non nos falo ser, pero con vostedes sí. E a cuestión é que vostedes son coñecedores de quen nos asesora neste asunto e saben porque viñeron a xuntanzas coa empresa que nos asesora neste asunto. Para a empresa, a ver, ten un asesor, bueno, ten asesor xurídico concello ou a empresa. Eu puxen no WhatsApp porque lín, a verdade, o que puxen no WhatsApp de novo, pode verlo aquí, pero é un grupo de WhatsApp. E, efectivamente, como trasladou aquí, que lle pasaríamos ao asesor. Entonces, eu refiárome ao asesor do tema do verdadeiro, que é Víctor, a persona da empresa Tisgal, que a cal temos contactos, e no día de mañán, que se fixaron un informe tamén do tema do parque eólico, en canto fagan un informe elaboran, terán o seu contrato, de momento, como ainda non se sabe cales son as tarefas que van a desenvolver, pero, por exemplo, esta semana temos unha reunión con ele, porque fixe os contactos coa Xunta, e vai nos asesorar. E o que lle preguntaba a vostede era, a mediamente se informou do recurso de casación? Non, vamos, porque é interesante, o mércores temos unha xuntanza coa plataforma, vale? Eu, coa plataforma, e con este asesor, ou chamémoslle o que queira, o que queiran chamarse. Entón, aí están traballando, xa se houve chamadas telefónicas á xunta, e agora vai se dar forma por escrito para que, se é posible, o mércores teñamos xa, antes de que se inicie a Semana Santa, notificado esa documentación e outras cuestións que, obviamente, lle trasladaremos a maior urxencia nese grupo, ou por chamada, ou... Eu penso que é importante, é por iso que puxe, sí, que se lle comunique ese recurso de casación a maior novedade, para que se paralice o tema do medio ambiente. Sí, non sei que problema de vostedes. Ningún, pero hai outras cuestións de plazos, que é o que se están informando, hoxe informáronse, non falei hoxe con ele, falarei mañán, eu en canto teña máis novedades, creo que neste tema, que é un tema o suficientemente importante, do cal non deberíamos de apartarnos e centrarnos no que o que temos que disparar, que é que ese vertedoiro non se leva adiante, ven unha vía judicial administrativa e incluso veciñal, teñen por seguro, desde que estuve ao frente do Concello, sempre o fixen, que en canto teño a información, en canto lle podo dar, tanto a vostedes como as persoas que conforman a plataforma, bueno, as persoas que temos ese contacto, como coa alcaldesa de Trazo, son as primeiras persoas sempre que teñen toda a información. Ao igual que o mércores, en canto teñen esa información, serán os primeiros en coñecela, e ao final é o importante, que deamos resposta, a mellor resposta, non que lle mandemos, porque tamén vou dicir unha cousa, o Tribunal Supremo vamos a dar coñecemento deso, pero non quita con que dentro de, ao mellor, a volta da Semana Santa teñamos unha resolución como é totalmente previsible que vayamos a ter. E iso é outra realidade que tamén temos que ter. Nós temos que xogar os prazos, totalmente. De feito, vostede pediu nos colaboración. Eu entendo que se pide colaboración, nós podemos pedir información. Está ben. Vale, entón, eu comuniquei, ademais, puido ver vostede que tan pronto puxo o WhatsApp, eu escribí ao momento. Dixo, oye, está avisado do tema, non está buscado políticamente, ni se está buscado nada. Sim, creo que nos pero aquí o que trae o vertedeiro para ver quen é o asesor xurídico. No, a ver, tamén me interesa o
Concello, Pero se houvese un asesor xurídico no Concello, vostede debería nos decretos, por eso yo pregunto. contratos. A mí o que me extrañou foi que Aquí hai, falamos do asesor ou falamos da empresa medioambiental, vostede falou con un asesor, eu pregunto xa hai un asesor xa xurídico. aquí non hai, porque Pues debería será, pregunto. nos No. contratos menores, Non ten máis. Ahora está Eu ben. digo, eu considero que sí, debe ter un asesor xurídico para canto antes que reboto a mano. totalmente, pero Pero xa digo, sin ninguna maldade. E vostede viu que lle escribí ao momento, É que- non foi un tema... totalmente, non hai ningún tipo de discrepancia. O que digo é que non unha cousa non ten que ver con outra. A verdade, podría preguntar a pregunta sin vincular ao vertedeiro. Pero dito isto, eu creo que está aclarado. Se eu se lle fago a pregunta foi polo WhatsApp, non por outra cousa. Sí, xa. E xa lle digo, non sei onde ve usted esa mala intencionalidade, cando eu penso que sí, que é importante que usted teña un asesor, sobre todo experto aí, que nos leve, bueno, que intente botar a mano. Sin máis. Pois, rematado o turno de preguntas, non habendo rogos, dase por rematada a sesión. Moitas grazas.